Que tal? Benvidas, benvidos a unha nova edición de Cero a 100. Xa saben, este é o programa no que espertamos vocacións en centros de secundaria e hoxe estamos aquí no IES Ramón Cabanillas, en Cambados, e imos a seguir facendo. Xa saben que este programa facémolo en colaboración coa Consellería de Educación na Voz de Galicia, e hoxe imos a chegarnos a un centro tecnolóxico punteiro que está aquí en Galicia, en Vigo, Energy Lab, e que investiga sobre bioenerxías, aproveitamento enerxético. E hoxe, para falar deste centro, e para falar do seu perfil profesional, acompáñanos precisamente a responsable de bioenerxía de Energy Lab, que non é outra que Mónica Figueroa. Mónica, benvida, adiante. Que tal? Benvida, toma asento, por favor. Gracias. Bueno, moitas gracias por estar hoxe aquí en Cambados, A vos? que sei que estudaches aquí neste centro, Pois sí. porque en De Cero a 100 facemos moito eso, que volvades a donde estudiastes. Sei que eres da parroquia de Castrelos, que está aquí a 5 ou 6 kilómetros. Así é. E nada, Antón, te estiveches aquí máis ou menos, non? Vamos, máis ou menos. Bueno, dicíalle os alumnos e as alumnas que están hoxe aquí de terceiro deso deste centro que imos falar un pouco de bioenerxía, de aproveitamento enerxético, que é o que ti te dedicas, pero antes preséntanos un pouco Energy Lab, que é un centro que temos tecnolóxico aquí en Galicia. Fai como unha presentación un pouco de a que vos dedicades. Vale, pois, eso, como ben dixo el, Energy Lab é un centro tecnolóxico. Nós estamos centrados sobre todo no que é a descarbonización mediante o aproveitamento dos recursos, non? Un aproveitamento eficiente. Todo o que sea eficiencia enerxética, bueno, pois nós dedicámonos a eso. O centro ten varias áreas de traballo, vale? Eu son a responsable da área de bioenerxía, pero tamén teño compañeiros que traballan sobre todo no eido de análisis de datos, de inteligencia artificial, para eso, para xestionar consumos eléctricos, melloras, comparar, todo no que sea pois, nesos edificios intelixentes con un consumo moi pequeno de enerxía. Outro compañeiro tamén se dedican, por exemplo, a tecnoloxías de produción de hidróxeno. Vale? Entonces, temas de electrolizadores, pois temos un proxecto moi importante que é pois, chaman ya Red Cervera, donde con outros 5 centros tecnolóxicos diferentes de toda España, pois analizamos todas as melloras que se poden producir. No campo da bioenerxía, pois nós traballamos sobre todo, pois eso, procesos bio. Pois cales son? Por un lado temos o que sería procesos termoquímicos de valorización de biomasa. Dito así, pois bueno, pois sona como algo moi novo, novedoso, pero podedes pensar que igual o primeiro aproveitamento da biomasa que se fai hoxe en día é a cociña de ferro, onde nos metemos a leña para quentarnos. Vale? Entonces, a partir de aí, todo evoluciona, todo se mellora. E a outra rama é a parte máis de bioloxía de uso de microorganismos. Entonces, nós traballamos con microorganismos que nos permiten obter esa enerxía, lo que serían os procesos de digestión anaerobia para producir biogás e biometano. Entón, bueno, todo ese tema de enerxía, aproveitamento de residuos, sería no que se traballa en Energy Lab, vale? Investigando en ese tema, para levar todo ese coñecemento que hai, que empeza nas universidades, unha investigación moi básica, leválo ás empresas. Vale? Ao final o que queremos é que toda a sociedade, todas as empresas, se aproveiten de todas estas melloras que se poden facer nos centros tecnolóxicos. Explicou moi ben Mónica, non? Un pouco o básico é consumir menos enerxía, aproveitala mellor e que ademais que a enerxía que consumamos sexa máis limpa, é dicir, depender cada vez menos dos combustibles fósiles que, como sabedes, pois son os derivados do petróleo, emiten emisións contaminantes, nas cidades todo iso respiras, etcétera, etcétera, entón é un problema. Xa avanzaches un pouco algunhas das iniciativas que tedes en marcha, pero cales son esas alternativas en xeral mellores para o medio ambiente, que seguro que estes rapaces as coñecen, pero que xa están presentes e cada vez máis presentes, non? Cando falamos de enerxía limpa, ou eco, ou bio, a que nos estamos referindo? Claro, ou renovables, en xeral. Non? Se pensamos, as renovables son todas esas que podemos como consumir, producir en períodos moi cortos de tempo. Vale? A solar, ou temos o sol como fonte inagotable, entonces enerxía solar, as nosas placas solares na casa, producimos electricidade, ou incluso agua quente. Temos a eólica, tamén, sin problema. Nós, neste caso, eso, como vos comentaba, a partir da biomasa, a partir dos residuos, tamén obtemos enerxía. En comparación con esos combustibles fósiles, como pode ser o petróleo,
que tamén se obteñen da descomposición da materia orgánica, pero tardas miles, decenas de miles de anos en obtelo. Vichedes o anuncio este que hai agora dunha empresa que di que salen os dinosaurios, entonces din adiós combustibles fósiles, gracias. Claro, ese petróleo xerouse fai millóns de anos, entonces estamos utilizando agora. Un biogás, por exemplo, é un residuo que acaba de producir pois, unha vaca, un porco ou unha industria. Entonces, xeramos enerxía no momento. Entonces, por iso se fala tamén de descarbonizar. Entonces, esas enerxías renovables hoxe en día, a solar védela en todas partes, a eólica védela en todas partes. De biogás, pois, por exemplo, vese menos. Aquí en Galicia realmente hai poucas plantas de biogás, están principalmente nas estacións depuradoras de aguas residuales. Hai algunha planta de biogás tamén en granxas, pero bueno, non pasamos da docena, digamos así. Pero hoxe en día, despois do que pasou, todo coa crisis de Rusia, do petróleo, do gas natural, estáse fomentando moitísimo. Si te digo, os motivos son moi amplios, sobre todo eso, menos contaminación, non depender de outros países para ter enerxía, entonces todavía se están implantando. A partir da biomasa, tamén hai empresas en Galicia que obteñen enerxía a partir da biomasa, como pode ser pois, unha empresa que está en Curtis, Greenalia. Se vos dades conta agora, cando se limpan os montes, a veces hai máquinas facendo como unha especie de rulos coas ramas. Bueno, pois eso lévase a un sitio donde se aproveita. Entón, bueno, hai empresas, igual non son tan conocidas, eso, ENCE, todos esos residuos, esos restos que ten da pasta de papel, tamén produce enerxía a partir de aí. Entonces, bueno, son unhas están máis extendidas, outras menos, pero todas xuntas, ese conxunto de enerxías renovables, pois cada día son máis. Permítenos eso, adaptarnos, pois se non hai sol ou tanto sol, as placas solares igual traballan un pouco menos, temos outras para suplir. Entendo, Mónica, polo que me estás dicindo, non? Que falar deste tipo de combustibles renovables, incluso dende o punto de vista da xeopolítica, é dicir, se temos que mercar un país como España ou Europa en xeral, que non temos tanto petróleo como outros moitos, se dependemos do aire, do sol, dos biocombustibles, digamos que somos máis independentes, non? Ese tamén é un dos motivos de que a Unión Europea pois, promova tanto o uso do coche eléctrico, por exemplo, ou que impulse as empresas a levar este tipo de iniciativas. E queríache preguntar precisamente por iso, non? Si realmente estas son as enerxías do futuro. Si temos realmente que impulsar isto, porque cada vez demandamos máis enerxía, porque temos máis tecnoloxía, todo necesita electricidade, todo se move con enerxía. Entón, entendo, sobre todo para estes rapaces que están aquí, que o mellor están interesados en empregarse nun futuro, entendo que hai que ir nese sentido, non? Fomentar este tipo de enerxía é o futuro polo ben noso e do planeta. Xusto. A ver, sin dúbida, cada día necesitamos máis enerxía. Temos os móviles que cargar, temos os portátiles. Agora estáse falando moito, por exemplo, do uso da inteligencia artificial. Esos son grandes centros donde hai un montón de ordenadores que son os que están procesando toda esa información. Son grandes consumidores de enerxía. Entonces, a nosa sociedade, os propios vehículos eléctricos, temos que cargalos con enerxía. Entonces, somos moi demandantes e temos que tamén ser grandes xeradores. Entonces, por eso se promoven moito estas iniciativas, aparte de todo o que sea medio ambiente. Hoxe en día non se pode negar que os problemas que hai, que estamos sufrindo, pois é por toda esa emisión de CO2 que está asociada ao consumo precisamente de enerxías de origen fósil. Entonces, bueno, hai que buscar ese equilibrio. Por eso se traballa con moitas fontes de enerxía de tipo renovable diferentes e hai, desde logo, se pensades no vosso futuro de emprego, hai moitas oportunidades aí. Vale? Podedes buscar gran cantidade de nichos onde poder traballar sen dúbida. Porque eso, dependemos da enerxía no noso día a día, xa vedes aquí. Feita esta introducción un pouco xeral, o que máis me gusta dos entrevistados cando veñen e son científicos e investigan e fan innovacións é que esas innovacións xa están en marcha moitas veces, non? Entón, por exemplo, fálanos dun caso en concreto, nunha EDAR, nunha estación depuradora en Bens, na Coruña, que dá servicio a unha población moi amplia
e ali esa estación de augas residuais, vos conseguistes crear unha unidade mixta de gas renovable e o que antes eran augas residuais, agora aproveítase para enerxía, non? Sí. Explícalle a eses rapaces como moitas augas residuais de moita población acaban producindo enerxía que o mellor sirve para iluminar casas, colexios, cargar coches eléctricos, etc. Ou xa verás. Sí, vale, as depuradoras por exemplo, de Coruña, Vigo, son das máis grandes de Galicia, precisamente porque é onde hai máis población. Vale, nas depuradoras o que se fai é toda esa materia orgánica que vai na auga, pois a veces o que vai todo polos vertedoiros ou que sale dos baños das nosas casas, chega ás depuradoras. Aí os microorganismos transforman esa materia orgánica, eles van a consumindo e xeran uns lodos. Vale, pois esos lodos, se se meten no proceso de digestión anaerobia, van a producir gas. E esa é a nosa fonte de enerxía, ese é o biogás que ten, metano e CO2, e ese biogás podese emplear en motores de coxeneración e producir enerxía. Entonces, queimas ese gas e ti estás producindo electricidade para suministrar na depuradora. En Coruña pasaba unha cousa curiosa, que eses motores que eles teñen solamente admitían unha certa cantidade de gas, por moito gas que ti lle meteras, eles non iban a traballar máis. Entonces, cada día estábase queimando gas. Entonces, como dicía o director dali, digo, é que eu vexo esa antorcha queimando gas e vexo que é enerxía que se está perdendo, porque está queimando. Entonces, surxiu a posibilidade de formar esa unidade mixta, ese proxecto de investigación con Naturgy, e o que se fixo foi aproveitar ese gas que se estaba queimando, vale? Entonces, ese biogás, separamos ese CO2 que non ten tanto interés, ou non tiña tanto interés naquel momento, quedámonos co metano, e ese metano xa se pode empregar directamente, xentado na rede de gas natural, que sería o que chega aos fogares. Entonces, en vez de ser gas natural de origen fósil, é un gas natural de origen renovable, pero nos primeiros anos desa unidade mixta, o que se fixo foi utilizar o metano, o biometano, como combustible nun autobús. Vale? Existen coches que funcionan con gas natural. En ese caso era un autobús de liña que unía, Coruña, con un par de municipios que estaban cerquiña, de transporte metropolitano, transformouse o motor, e entonces utilizaba o gas que se estaba xerando na propia depuradora para mover a xente. Entonces, se cando salgades daqui, facedes a búsqueda, é un autobús azul, rotulado, como dicindo, os teus residuos xeran enerxía, fíxose super famoso en Coruña, claro, igual aquí non chegou nada. Saleu incluso nun programa de televisión con Cristina Pedroche falando de nuestras cacas pueden mover un autobús. Entonces, sí, ese é o que se fixo, sobre todo naquel proxecto. Despois traballouse máis noutras liñas, en producir hidróxeno tamén, porque esa depuradora, unha vez que depurou todas esas augas, ten como un alcantilado, son 6-7 metros de altura, e van ao mar. Pero claro, cando cae esa corrente de auga tan grande, se pos como unha turbina, move unhas aspas e podes producir máis enerxía. Entonces, desde o centro, que buscamos sempre aproveitar todo o que haya por aí, e o que se fixo foi producir enerxía para despois obter hidróxeno. Entonces, tamén, vedes que sempre estamos traballando así nese círculo. Entonces, sí, xa tendes aí biogás, biometano, autobuses, combustibles... Claro. Se houbera moitas máis estacións depuradoras de augas residuais con unha tecnoloxía como esta, non sería un autobús, sino 2, 3, 4... Centos, claro. Centos, entón todo iso redundaría en aforro económico dende logo e emisións contaminantes moitas menos, claro, porque deixas de queimar combustible fósil. Claro, vos pensade que era un gas que non se estaba empregando, son 100 metros cúbicos a hora, igual é difícil, non? Pensar canto a eso, pero é moito. É un mechero que está ali queimando sin nada. Entonces agora está totalmente aproveitado todo o gas que se está producindo na depuradora de Coruña. Para seguir poñendo exemplos que, mellor teñen máis próximos estes rapaces, non? Que unha estación depuradora de augas residuais e que tamén en Energy Lab estades traballando niso, en grandes granxas, ou non tan grandes, de porcos, de polos, de aves, eses residuos
esas cacas das que falamos, que poden producir enerxía e electricidade, tamén se están aproveitando e xerando enerxía, non? Sí. Ou seja, como son... Fálanos un pouco, porque claro, o proceso de que os microorganismos entren na ecuación e eso se convirta nunha masa combustible non acabo de entender de todo. Entón, os microorganismos entendo que xa están, engádense, foméntase a súa creación porque lles entra o aire ou como... Foméntase, vale. Nun proceso normal de descomposición, vos pensades se algo cae ao chan ou así, estáse descompoñendo, se empeza a descompoñerse, por eso a veces cheira mal, incluso cando ten así sobre todo humidade. Entonces, é un proceso natural máis ou menos lento. O que facemos? Pois desde o punto de vista da enxeñería, pois temos uns recipientes que son os dixestores, entonces nos introducimos esos residuos das vacas, dos porcos, das galiñas, todo o que teña materia orgánica, todo o que se poida descompoñer, introdúcese nese reactor, nese dixestor, dáselle as condicións adecuadas, isto é, temperatura duns 36, 37 grados, así, para que estén quentiños, axitación. Entonces, ese proceso natural que ocurre normalmente, aí acelérase. E eses microorganismos o que están facendo é descompoñer a materia orgánica de trozos máis grandes a trozos máis pequeniños, vos pensade que eso como masticar, o mismo que pasa nos estómagos. Entonces, toda esa materia orgánica descompónse e o resultado é gas, ese CO2 e ese metano. Entonces, aí neses dixestores é o que está ocurrindo todo momento. Nos traballamos con parámetros para saber que eso vai ben, xa vos digo, dándolle as condicións adecuadas. Entonces, xerase ese biogás que despois o gandeiro tamén vai a aproveitar. Xa vos digo, hai tractores tamén que funcionan con gas, New Holland ten un tractor que funciona con gas, poden ter esos motores e producir electricidade, poden ter unha rede de gas natural cerca, producir biometano e insectar, entonces, bueno, para eles segue sendo unha fonte de beneficios porque poden vender ese produto que xeran, e se eles antes, por exemplo, nas granxas de vacas, abonaban co esterco, eles siguen tendo un produto que sale dese dixestor que sigue sendo incluso mellor que o esterco original para poder abonar. Entonces, realmente o gandeiro, ten que facer unha inversión, hai empresas que promoven eso, así que se forman grandes, xúntanse varias granxas, fórmanse plantas máis grandes que permiten que todos leven aí os seus residuos e se traten. Claro, como se fora un composteiro, non? Sí, máis ou menos. Sí, pero xa vos digo, nos composteiros suele ser aerobio, neste caso é anaerobio, sin oxígeno, é unha cousa similar. Ti tiñas un residuo que total non ibas a facer nada con él, e aquí tamén xeramos eso, dúas corrientes, o gas, o biogás, e o dixestato. Entonces, bueno, para eles, no caso desa produción de biogás, sería unha alternativa. Cando estamos falando máis, por exemplo, de granxas de polos ou de galiñas, eso, sabedes que é así máis seco, non ten tanta humidade, entonces para a digestión anaerobia igual non vai tan ben. Pois hai procesos termoquímicos que nos permiten tamén valorizar, queimar esos residuos, sigues producindo enerxía, e hoxe en día unha forma de valorizar tamén chamase pirólisis, e obtes un residuo que é como un carbón. Entonces, se agora vos fixades moito por aí, que se vende moito biocarbón activado, biochar, pois para absorber olores nos armarios, nas plantillas do calzado, obteríase tamén eso. Entonces, bueno, sacas outra vez un gas como unha fonte de enerxía e un residuo sólido que podes vender. Entonces, bueno, hai moitas iniciativas en ese sentido. E nos traballamos pois promovendo precisamente eso. Claro. Xa para ir rematando un pouco con Mónica Figueroa, que é a responsable de bioenerxía de Energy Lab, gustaríame que nos falaras un pouco xa de cara a futuro, non? E do que nos costa a veces cambiar os costumes, non? É moi cómodo chegar á gasolinera, enchufar unha mangueira e cargar de combustible un coche, non? Pero creo que a mellor maneira que temos o mellor de impulsar e de animar a que máis granxas, máis concellos, máis administracións públicas que xestionan infraestructuras como poden ser estacións depuradoras de augas residuais, é que os biocombustibles que se están obtendo, e dicías, por exemplo, o caso do metano que se obtén en Coruña, que xa se inxecta directamente ou pode inxectarse directamente á rede de gas natural, que exactamente
igual, que funciona igual que o que non é bio, non? Quero dicir, igual. que esas reticencias que a veces temos, que parece que o eco como que costa máis, ou cambiar os costumes como que nos costa, non, o sea, actualmente hai que subirse a este carro porque é 100% beneficioso e xa non é tan engorroso como era antes, non? Claro. Entendo que agora as granxas xa, incluso, si unha granxa xa está aproveitando os residuos, igual a outra xa tamén se quere sumar. Sí, eso ten lo que ver sempre, non? Que bueno, vou mirando se eso vai ben, se esa iniciativa. De feito, a Deputación de Pontevedra ten un dixestor en Muriscade, donde eles tamén poden promover, non? Que a xente vai ali, que vexa o que hai. Entonces, pouco a pouco vais estendendo. Por exemplo, o uso de biocombustibles no diésel, tamén agora hai gasolineras donde xa poñen bio. Aí obteñen un biocombustible igual que un diésel a partir de restos de aceite de cociña usado. Entón, bueno, o que hai que cambiar é un pouco os procesos que hai nas refinerías para adaptarse a eso. Ao principio é un pouco máis costoso, tecnolóxicamente, económicamente, pero pouco a pouco, eso todo vai se implantando sin problema. Vos ides á gasolinera non vos enterades prácticamente que hai o mellor un 2%, un 5% ou un 10% de biodiésel aí. Na rede de gas natural, o biometano que estamos producindo é idéntico ao gas natural, simplemente que eso, que vos decía, que se xera máis rápido. Entón, como usuarios, nos non notamos diferencia. A auga quente igual. Exactamente. Nos non imos notar a diferencia, pero sí que está ben que demandemos, non? Un pouco, oye, pois, se me podes dar un biodiésel, pois mira, é preferible a non un combustible fósil. Entón, son pequenos cambios que podemos ir facendo nós como usuarios para eso, calquer tipo de enerxía renovable, non? Hai empresas pois, que che venden eso, unha enerxía renovable eco, pois porque teñen eólicos, centrales hidráulicas, entonces, bueno, sempre será mellor. E xa a última pregunta, antes de que os rapaces, se queren plantear as súas, sería un pouco falar en clave de futuro, non? Xa puxemos exemplos de cousas que estades facendo, pois nas estacións depuradoras, nas granxas vinculadas co sector primario, aproveitamento de residuos. En que estades agora en Energy Lab traballando en clave de futuro? Non sei se o hidróxeno que o mencionaste en algún momento. Pois sí, agora mesmo o máis demandado, o máis novedoso, é todo o que está relacionado co hidróxeno. Entón, coa produción dun hidróxeno tamén, de orixen renovable, verde, que eso ten que vir pois utilizando electricidade de orixen renovable. Vale? Sobre todo, hai varias vías tamén de producir hidróxeno. Comenteivos antes os electrolizadores, hai tamén procesos biolóxicos, entonces, bueno, todo vai combinado. Entonces, hoxe en día, o que se están estudiando pois son esos novos procesos, novos componentes, todo o que nos permita favorecer, baixar ese aspecto económico e promover a xeración de hidróxeno. Entón, por eso, agora mesmo, ese proxecto que temos, que se chama H2 Henry, é un dos máis importantes porque nos permite eso, fomentar novos usos do hidróxeno tamén. Podes utilizar como molécula pois, para producir metanol. Entón, tamén ten máis usos, vale? Non é que solamente hidróxeno para utilizalo en vehículos ou como fonte de enerxía, senón como percursor de novos produtos. Entón, bueno, hoxe en día todo o que é a química pois, está moi integrada con un montón de procesos. Entón, o hidróxeno é o que temos aí. É capital de cara a futuro, non? Sí, agora mesmo sí. Pois, pola miña banda, xa fixen algunhas preguntas, agradezo que as responderas e que nos achegaras un pouco o traballo que estades facendo en Energy Lab. E non sei se algún dos rapaces que está aquí, porque, bueno, ao final en Energy Lab, como dixeches, hai microorganismos, por lo tanto hai bioloxía, hai ciencia, hai tecnoloxía, o mellor, estes rapaces en cara ao futuro, pois, teñen algunhas dúbidas de cal vai ser o primeiro coche que merquen, se vai ir xa hidróxeno, se non, se vai ser eléctrico, se será con biocombustibles. Tedes algunha pregunta que lle queirades facer a Mónica, incluso o seu perfil profesional? Ti que estudaches despois de salir de aquí, por exemplo? Enxeñería química en Santiago. Así que, bueno, vedes. E agora está sacando enerxía non de debaixo das pedras, pero casi. Tedes algunha pregunta que lle queirades facer a Mónica? Veña. Igual o fixemos tan ben, Mónica, que os deixamos mudos. Eso pode pasar. Pois non sei, ou falo demasiado. Ou xa resolvimos as súas dúbidas.
Bueno, pois deixámoslo aquí entón. Moitísimas gracias aos alumnos e as alumnas que hoxe estiveron aquí no Ramón Cabanillas de Cambados connosco en De 0 a 100 e, sobre todo, gracias a Mónica por acompañarnos e por abrirnos as portas dese centro tecnolóxico Energy Lab que está en Vigo e que sigades fomentando as novas enerxías limpas e que cada vez dependamos menos dos combustibles fósilos, que eso redunda na saúde en beneficio de todos. Gracias por estar connosco. Gracias a vos pola invitación. E vostedes xa saben que este é un centro educativo máis, estivemos en Cambados, pero imos a seguir percorrendo Galicia e imos a seguir despertando vocacións en centros de secundaria. Gracias por estar connosco.